Tal e como anunciamos na Xunta de Portavoces desta mañá, o Bloque Nacionalista Galego vimos de rexistrar as nosas propostas para o outorgamento da Medalla da Cidade e os recoñecementos de viguesas e vigueses distinguidos deste ano 2025. En primeiro lugar, propoñemos que se outorgue a título póstumo a Medalla da Cidade ao bombeiro Sergio Sanlés, tráxicamente falecido en acto de servizo o 25 de maio do pasado 2024, mentres participaba nun operativo asegurando unha parcela na que se producira unha derruba parcial dunha edificación na avenida de Beiramar. Un feito tráxico sen precedentes en 130 anos de historia do Servizo de Bombeiros de Vigo. A súa comprometida e xenerosa vocación de servizo público que definiu toda a súa traxectoria xunto ás súas grandes cualidades humanas que o fixeron gozar do respeito e agarimo dos seus compañeiros e compañeiras, fano merecedor da máxima distinción do Concello de Vigo en recoñecemento da labor imprescindível en favor da seguridade de todas e de todos que exercen os servizos de emerxencia e singularmente os bombeiros da cidade que demostran de cote cada día o verdadeiro significado da xenerosidade en prol do ben común. Adicionalmente, o BNG trasladamos dúas propostas para seren nomeadas vigueses e viguesas distinguidas este ano, o Club de Fútbol Femenino Sárdoma e a título póstumo a persoa de Marta Souto. O Sárdoma Fútbol Club é un dos clubs de base e sen ánimo de lucro de maior traxectoria histórica do deporte vigués. En 2007, o Sárdoma crea as súas categorías femininas, dando desde entón a oportunidade de practicar fútbol a dúcias de nenas e de mozas. É precisamente o compromiso do Sárdoma co fútbol feminino o que fai destacar este club que, malia non contar co suficiente apoio institucional, ten logrado importantísimos fitos como é o de competir arestora en terceira red da antiga Primeira Nacional, unha categoría de carácter semiprofesional pola que logrou configurarse como un clube de élite no deporte feminino. O seu contributo durante os últimos 18 anos en favor da promoción, da visibilización e da valorización do deporte feminino, colaborando coa construción dunha sociedade máis xusta e igualitaria desde a misión de se converter nun verdadeiro emblema da nosa cidade e un referente do fútbol feminino, fano merecedor deste recoñecemento por parte da cidade. Marta Souto, tristemente falecida o pasado 18 de outubro de 2024, destacou polo seu compromiso en favor da lingua galega e da promoción do deporte. Desempeñou como responsável do Servizo de Normalización Lingüística do Concello de Vigo, desenvolvendo unha enorme labor en favor do galego e da súa plena normalización de usos, impulsando un grande número de accións e iniciativas en prol da nosa lingua. Foi delegada provincial da Consellería de Cultura e Deportes e, posteriormente, en 2007, asumiría a Dirección Xeral para o Deporte da Xunta de Galiza, converténdose na primeira muller en liderar institucionalmente o deporte galego. Neste ámbito, salientou o impulso decidido en favor das seleccións deportivas galegas, a promoción do deporte feminino e o apoio aos clubes de base. Afouta, xenerosa, unha traxectoria ética impecável, unha calidade humana excepcional e un incansável compromiso con Vigo e con Galiza, Marta Souto merece o recoñecemento da cidade polo seu magnífico traballo. Estas tres propostas están máis que motivadas e, por iso, desde o Bloque Nacionalista Galego confiamos en que merezan o apoio unánime de todos os grupos da corporación para outorgarlles o recoñecemento institucional que merecen en nome de toda a cidade.